Camiñan ao meu rente moitos homes. Non os coñezo. Xente deste país non se vive por bonito. Estamos falando de cantos tremendamente valiosos. Repito, temos cerca de 500. Nós, repetidos. Estamos falando dun tempo en que se iba a cantar polas casas, o cantar de reis. Eu sei que por aquí tamén se cantaba, porque a lei cantaba, en toda esa zona, en todo o país. Cantaban a segunda gaita, cuadrillas. É moi difícil cantar cantares de reis ou cantares de Nadal, pero vistes cantamos estudiantes de fora do canto de Nadal, fora de setembro. E cando empezas a ter frío e empezas a sentirse o cheiro a funde de leña, por fora xa parece que é Nadal, non? Empezan a xiar, xa dices, non, xa, a irán a Navidad. Menos para nós era así, para vos xa sei que xa é. Xa veo que é un canto absolutamente antigo, enormemente antigo, en estructura musical e en é de aquí de cerca de onde era a Neira de Cresó? De Cruces. De Grecia. E as noitiñas de Nadal e noites de grande alegría caminando vai posei a maila Virgen María contesta con caminando na Belén e para llegar con día cuando a Belén llegaron toda la gente dormía no siento un pobre puertero que estaba en su puertería abre las puertas puertero a José y a María y así sigue hasta 20 tantas estrofas. Fixademos ben que no siendo un pobre puertero que estaba en su puertería abre las portas puertero. Estamos falando de dous oficios que non existen, por lo tanto dicen castellano, pero portas. Aquí hai hasta infinitivos resultados para llegar en un día. É toda unha posibilidade. Digamos, estamos falando de cantares de reis, que é unha das nosas debilidades, en que somos así bastante non crédulos, pero é fermosísimo o que é. De verdad, para... Nós sabemos que celebramos algúns certames de cantares de reis e de villancicos, as oriñas, e ven xente de fora, xente de Seta, xente de España, e dice, oh, Dios, pero entonces isto aquí, e isto. Sí, en Nadal estamos cantando el pero mira como brincan e saltan os peixes en el agua. De verdade, foi un enorme placer, sobre todo porque son moi boa xente, moi tranquila e absolutamente respetuosos con o noso caso, muitísimo. E porque ademais nos dades outra vez máis o contacto que perdimos hai 3 anos e medio que recuperamos todos os anos muitas veces, pero de verdad, entre vos, en que somos carrozas, si permanecemos os profes, si permanecemos áxiles e vivos durante máis tempo, pues, como os mortais,